buenas marcas, no pierde en ningún momento o equilibrio. Esta bengala de humo tamén axuda para ver a dirección e intensidade do vento. Este fuma rosa con tan chamativo xa se separa para chega aquí o segundo e tamén toma terra. Esas bengalas producen tamén un cheiro característico aquí que non se pode cheirar, con perdón, na retransmisión, pero se estamos aquí podemos transmitilo. Podemos transmitir que é un cheiro moi característico e que marca todo o ambiente desta praia e da tribuna, ¿no? Exactamente, sí. Ahora xa dentro de pouco chegaránse ao segundo salto. Aquí o podemos ver como están facendo esa maniobra tan vistosa. Están facendo xiros con paraquedas máis lentos. Desde a falta de información sobre isto, comporta algún perigo unha manobra como a que estamos a ver? Son un salto, unha maniobra bastante arriscada, pues sobre todo porque van no aire, non teñen que enredarse, se entrena bastante. Aí que ve como se desprega unha das bandeiras, van os dous saltadores e un deles despregan, pode dicir que un dos saltadores, o subteniente Vidal é de preto de aquí, de Marín. De Marín. É de Marín, sí, está preto de aquí. Hai outro deles que de Lugo, me parece. Hai outro deles que de Lugo, o sargento primeiro Matanza, é de Lugo, e tamén realizará o salto mañán le portará a bandeira que logo izarase diante das súas majestades. Por facernos unha idea da experiencia que teñen que ter estes membros da unidade da Papea, que media de saltos teñen cada un destes 6 paracaidistas? Pois moitos son miles de saltos. Hai que ter en conta que esta xente, cando están preparando unha proba ou unha proba internacional, teñen que facer un día, poden facer tranquilamente 10 saltos. O avión despega, aterriza. Os primeiros paracaídas que vimos ten as ventaxas de que podense pregar moi rápido. Aquí vemos como está voando os dous xuntos e levan a bandeira. Teñen que ir na mesma dirección, por eso é unha maniobra tan importante. 70 metros cuadrados, 15 kilos de peso, máis todo o que leva, e unha coordinación perfecta entre eles. Aí os podemos ver como van xuntos, e a bandeira dos centenarios, dos grandes voos que empezaron con ese voo que hubo desde a península ata Bos Aires, o famoso Plus Ultra. Sí. En la actualidad, la dotación de personal paracaidista de la Papea es de 18 hombres y una mujer. Acompaña o subteniente Vidal tamén, o cabo primeiro Moreno, que porta a bandeira conmemorativa. Só se van separar ata o momento de tomar terra. Mentres van estar xuntos todo momento, intres antes de chegar, soltanse, obviamente, toman terra cada un por separado. Sí, pero xa a pouca distancia realmente de... Sí, aquí os podemos ver. E ahora mismo aquí se separan. Sí, apenas a 50 metros. E como se han separado xusto para non tocar acampadas dos paracaídas. E han quedado os dous moi pretos. Que precisión. Subteniente Vidal, nuestro gallego de Marín, y cabo primero Perruga. Hai que recordar que todos os paracaidistas saltan cunha campa principal, pero levan sempre unha campa de reserva por seguridade. Aparte que os que han saltado saltan todos en apertura manual, son eles os que soltan, e ter en conta que se lle pasara calquera cousa, eles mismos levan un dispositivo barométrico que fai que o paracaídas poda abrirse en apertura automática sen opción do paracaidista por seguridade tamén. Bueno, pues está prácticamente dada por rematada, non? Ainda queda algo máis de exhibición da Papea. Ahora un momento que van voando, van a facer este xiro tan espectacular, van levando entre os dos paracaidistas a bandeira, e como levan no pé un sinal de humo, levan aquí o fume de color moi chamativo para ver desde moi lonxe, calquera que se chegue por aquí poderá ver o tamaño da bandeira, que impresionante.
Aquí esta toma de espectacular dos compañeros. 120 metros cuadrados de bandeira que está descendendo ahora mismo. Por este precioso cielo azul que tenemos hoy en Vigo. Atentos a esa boca abaixo de outro. Y ahí está rotura. Fuerte aplauso. Fan, como comentabas antes, unos 500 saltos ao ano, máis ou menos. Aquí ven como vai tomando terra. Sí, xusto diante da tribuna, diante do perfectamente, exactamente. E outro paraquedista tomando aquí terra, aquí al lado, enfrente nosa. E agora chegase para axudar ao compañeiro a retirar a bandeira e a recoller todos o resto de membros da papea. Cada paracaidista pregunto, responsable do seu equipo. É responsable, son os que eles mismos dobran e pregan o paracaídas, fan o curso de pregado e o preparan, que é o mellor diso. Aquí fai a súa pasada ao aviocar, o T-12 do Exército do Aire e do Espazo, que portou os paracaidistas antes de saltar, que estaba en Alvedro situado esta aeronave. Coincide que o ano de creación por decreto do Día das Forzas Armadas, que 1978 é o mesmo ano de creación da papea. Exactamente, a papea percorreu o noso país e parte do mundo, representa o Exército de Aire e a España en exhibicións. Teñen un lema moi importante e moi chamativo, que é o único imposible é aquilo que non tentas. Ese é o lema que teñen, que dá mostra do seu valor, e que sempre están intentando mellorar cada día as súas capacidades. Eu diría que para tentalo, sobre todo isto, hai que ensayar ben. Moitos saltos. Teñen a súa sede na base aérea de Alcantarilla, en Murcia, e levan moitos anos. Son xente de élite, pertenece todos ao Exército de Aire e do Espazo. Algo curioso que tamén supoño que funciona como un acicate, unha motivación para eles, é a continua organización, porque a veces o sigo nos registros de comunicación, de campeonatos de España, de Europa, de paracaidismo e do mundo. Participan nas Olimpiadas Militares, que participan ao longo do mundo cada varios anos, cada 4 anos. A verdade é que han traído moitos trofeos para España, para nós. É un orgullo ter estes compañeros que nos representan con tan bons resultados máis alá das nosas fronteiras. A verdade é que o que decimos dos 500 saltos, algúns dos seus membros chegan a superar os 12.000 saltos. Levan acumulados máis de 12.000 saltos, aunque son moitos os componentes que pasaron pola papea. Son unos 18, 19, 20 os membros que están en activo na actualidade. Cambiamos de tercio. Unha vez xa realizada esta exhibición por parte da papea, dos paracaidistas das Forzas Armadas, temos agora un segundo capítulo non menos interesante nin espectacular. Pois aquí vemos a chegada dos vehículos Bantac da Brilat, que van facer unha maniobra moi chamativa. Estos vehículos hai que recordar que construíse aquí moi cerca de aquí, na mesma provincia, Pontevedra, en Valga, da Eurovesa, sí. E son o modelo ST5, denomínase, son vehículos de última xeración, e que están achegaránse a unha posición defensiva. Veremos con que se encontran e como resolven a incidencia que vamos ver ahora mesmo. Estes vehículos, como decías, fabricados nesta empresa galega Eurovesa, son vehículos tácticos moi utilizados. Estamos a ver precisamente agora como se simula como un dos vehículos ha sido alcanzado por un cohete. O foguete ha impactado no vehículo, entón queda inutilizado, pero o resto dos vehículos seguen, van dar a cobertura, non perden a iniciativa nunca, siguen traballando e facendo o asalto para non perder esa iniciativa. Están atacando con as armas
lixeiras que levan os vehículos, tamén está facendo a vez a evacuación do soldado, un simulacro, que está ferido dun dos vehículos. Aquí vemos como a xente de zapadores vai poñer unha pértiga explosiva na alambrada para abrir o paso da brecha e que logo podase tomar o asalto a posición defensiva. Aquí ha sido a detonación, rómpese a brecha e comienza a facer o asalto da posición. Estas unidades que son do batallón de zapadores e do regimiento de infantería da Abrilat, de aquí al lado. Pontevedra. Pontevedra, en Figueiredo. Aquí vemos como as unidades van a carreira, apoyados por disparos dos seus compañeiros, a tomar a posición defensiva. E agora chega tamén a resposta por parte da outra xente. Atentos todos o que vai suceder agora, que van recibir o ataque. Haberá resistencia, entón. Haberá, contamos resistencia. Vamos a recibir ahora mismo como un dron a chegarase pronto a posición deles. Estes drones suicidas, sí, FPV, que son vistos por as gafas que levan os pilotos e que atacan a xente. É derribado por o foco dunha escopeta, por unha escopeta dos artefactos, pero vemos que sería unha imaxe que teña un artefacto explosivo. Entón vamos a ver como resolven esta incidencia os zapadores. Os drones, unha presenza cada vez máis frecuente nos exércitos e nas guerras de hoxe en día que vemos, por desgracia, en moitos puntos. No conflito ruso-ucraniano puxéronse tristemente de moda porque fan uso deles, é unha arma barata e que ten un alcance moita distancia. Aquí vemos como o can Tigre vai recoñecer se é certo que ten o artefacto. Así é, adopta posición de marca, o marca, séntase preto do explosivo. E agora o sarxento primeiro Díaz, Dailo Díaz, co trase EO-10, que pesa 25 kilos ese trase que leva aí o noso compañeiro. Chegarase o explosivo para facer a súa desactivación. Aí vemos as imaxes, siguen atendendo o ferido, sí, para proceder logo a súa evacuación. Aquí vemos como vai acercarse este trase que, como dice fai uns intres, 25 kilos de peso, e camiñar por la area con este calor. Outro equipo de desactivación especialmente selecto, non, dentro das Forzas Armadas. Se sente moi preparada, ten unha formación moi coidada, son dos máis especializados do exército, e a selección deste personal, a súa formación altamente demandante. A súa liña de traballo non contempla o máis mínimo erro, ten en conta que ao final estánse enfrentando explosivos moitas veces que con trampas. Sí, sí. Aquí vemos como van a facer, ha puesto unha carga para facer aí está, aseguran a posición, desactivado o explosivo, recollen tamén, evacúan o compañeiro e tomada a posición, prepárense para retirarse. Desta forma se daría por rematada esta exhibición, esta manobra perfectamente calculada e con final feliz, tal como estaba previsto. Sí, o compañeiro ferido vai ser evacuado tamén. Prepararán a carga para destruir tamén o vehículo que estén utilizando, nunca se deixa, ou se recupera ou procedese a súa inutilización. Vemos que hai tamén presenza xa de helicópteros aquí. Dos helicópteros, sí. Isto podense ver, son helicópteros navais basados no famoso Black Hawk. Son helicópteros navais denominados Seeking,
están dentro de pouco van facer a súa aparición, entrar en acción. Están posicionándose, non? Exactamente. Podemos ir xa, está rematada esta manobra, podemos ir casi adiantando o que van ver os espectadores na seguinte, que creo que ten moito que ver coa túa unidade. Sí, aparte, si se fixan na auga, xente de aquí xa pode ver en auga a dúas supostas víctimas que están esperando porque han sido arrastradas pola auga. Han sido arrastradas pola auga por unha masa de agua e vaise proceder ao seu rescate. Están, sí, na praia, xusto carón da boia amarela. Exactamente, aí o poden ver. Pense como están finalizando a inutilización de vehículo, simulando unha explosión do vehículo para que non poda ser utilizado. E xa proceden a retirarse. Pois tenemos agora, como decía Alberto Vázquez, unha exhibición, unha manobra por parte do 5º Batallón da UME, unha demostración das capacidades de rescate acuático e posterior asistencia sanitaria. Así, este batallón, que ten a súa sede en León, é o encargado de intervir en primeira instancia cando pasa algo aquí na comunidade galega. Aquí vemos como están as vítimas, unha delas está aferrándose aí a algo que flota para como hai dúas vítimas, chegarase preto deles para facer o rescate. Este rescate é porque as persoas cando están na auga teñen un risco moi alto de hipotermia pola temperatura e sobre todo porque está basado este escenario en unha posible avenida grande de auga tipo que pasou fai 2024 na Dana, Valencia. En Valencia. Entón, aí están na auga, que sería unha masa de agua simulada, e vemos como xa están se achegando as embarcacións cos rescatadores da UME en distancia. Nunha situación así, imagino que os rescatadores teñen que ter en conta moitos factores, quero decir, a corrente de agua, a posición da víctima, a seguridade dos propios equipos que van a cometer ese rescate. Tamén se a víctima está consciente ou non, se é colaboradora ou non, porque pode axudar a propia víctima. Se lle lanzan unha corda, el pode que faramos aí dun rescate asistido, pero hai vítimas que non. Entón hai que aproximarse a elas, hai que ver o estado de ansiedade que ten a vítima, que pode ser tamén peligroso para os rescatadores. A primeira norma que temos que ser rescatador non hai rescate. Aí vemos como se achegan as vítimas. O primeiro que van facer será botarlle quizáis un cabo. Lánzalle un cabo para facer así, aí está con a bolsa de vida que chamase, para que a persoa que está consciente e que responde faga o que se chama un rescatador, un rescate asistido, autorrescate asistido. Colabora moito, pero ao final hai que subilo a bordo. Está cansado, leva horas na auga, agora hai que acercarse á segunda víctima. Nunca se perde de vista a ninguna das dúas vítimas cando están na auga, e hai que facer tamén, aquí podemos ver como está a posición, parece que está ferido, e como xa inician os movimentos para chegarse. Neste caso lánzase a auga o rescatador, unha manobra que o que fai é que nunca sumerse a cabeza o rescatador para estar sempre en contacto visual ca víctima. Na embarcación, que persoas, que especialización, que capacitación teñen a parte dos rescatadores? Pregunto, hai algún médico? Non, neste caso a veces pode ir persoal sanitario, pero neste caso vai o patrón da embarcación e todos os rescatadores teñen a formación. De feito, ahora acaba de terminar un curso de rescate acuático da Escola Militar de Emergencias de formación de persoal destas. Aquí vemos xa pola praia como van os servicios sanitarios A espera, non? A espera de que trasladen as víctimas hasta a orilla da praia e ali facerles atención sanitaria para que proceder logo, se é preciso ou non, a súa traslado aos centros hospitalarios. Aquí vemos como están xa chegando a área, reciben os sanitarios. Están na beira da praia, sí.
Que importancia teñen tamén, non sei se dentro da UME hai tamén, imagino que xe algún equipo de psicólogos que poidan tamén asistir as víctimas en algún momento de todas esas operacións? Sí, cando facemos un despliegue internacional, por exemplo, nos terremotos de Turquía, nos terremotos no terremoto de Marruecos, co equipo desplegado iba un personal da sección de psicología. Fan as labores tamén de atención a nós mesmos, é dicir, nosotros temos unha formación psicolóxica, recibimos formación chamada primeiros auxilios psicolóxicos, pero estamos enfrentándonos a unhas emerxencias moi duras e temos esa atención dos equipos psicolóxicos que fan a labor increíble e que tamén, se preciso, atenden a población afectada. Unha atención en doble sentido, tanto a poboación civil, as víctimas, como os propios membros da UME, que moitas veces asumen tarefas especialmente duras. Así es, entón fanse esas atencións cada vez que hai unha intervención moi dura, dese caso fanse as sesións cos psicólogos, o traballo específico para estar. Aquí vemos ahora como a imaxe como están facendo a reanimación a dos feridos para volver, outros xa está a punto de facer o seu traslado, como sepáranse, porque han establecido unha descarga de que separarse, repiten, empieza a moverse, sempre son boas noticias. E agora, inda que parece que están ben, non hai que baixar a garda. Unha víctima que ha pasado tanto tempo na auga sufre hipotermia, entonces hai que facer o traslado inmediato a un centro hospitalario. Imagino que nalgúnas misións no estranxeiro, sobre todo, a veces será complicado ese traslado e encontrar un punto sanitario de garantías cerca. Pero é difícil. Normalmente cando se vais a unha zona afectada por un terremoto, xa os servicios de protección civil do país son os que establecen e din cales son os hospitais de referencias, os postos de socorro que se establecen. De non ser así, vamos acompañados sempre por personal sanitario noso que fai esa primeira valoración, esa primeira atención ás persoas que se rescatan. Recordo en Turquía, os nenos que sacamos que a súa nai foron primeiro trasladados ao posto de socorro para darlles unha hidratación e despois xa foron trasladados a un centro hospitalario. A ver, que sabemos que o que estamos a ver é un simulacro, un ensayo, pero realmente está feito con tanto detalle que ten uns rasgos de verosimilitude bastante evidentes. Por eso non me sorprende que un simulacro, que a xente non se asuste, porque se acaba de encender ahora a televisión, acaban de unirse, ven isto, podense levar unha sorpresa. Estamos nunha exhibición das Forzas Armadas e nun simulacros que o que pretenden é precisamente mostrar o traballo detallado, ben adestrado das distintas unidades dos tres exércitos, neste caso da UME, rescatando a dúas persoas en alta mar, con problemas respiratorios, con hipotermia e con unha necesidade, como apuntabas, de ser reanimadas. De ser reanimadas e xa mesmo trasladadas a unha ambulancia para o seu traslado a un centro hospitalario máis próximo ou que teñan de referencia marcado, como decimos que pode pasar unha emerxencia. A verdade é que nesta praia de Samil cada vez máis ateigada de xente, non perden detalle nin desde a tribuna de autoridades, onde pode haber, pois calculo, unhas 500 persoas, como desde ambos lados da praia, cada lado da tribuna, pois milleiros de persoas que se achegaron para contemplar todas estas exhibicións. Non só na praia, senón tamén no paseo marítimo podese verse ao final, que está cheo de xente que se ha acercado aquí a ver esta exhibición dinámica. Xa están preto para facer o traslado a padiola e o retiran tapado con unha manta térmica. Cantos efectivos, Alberto, ten agora mesmo a unidade militar de emerxencia? Somos exactamente 3.234 militares destinados na unidade militar de emerxencia, do que 250 son mulleres. A plantilla ronda dos 3.500, pero sempre fluctuacións por destinos, cursos, etc. Os que estamos repartidos tanto na sede de Madrid, onde eu procedo, como o Batallón de León,
Zaragoza, Valencia, Sevilla e os destacamentos que hai nas Canarias, na illa de Tenerife, na illa de Gran Canaria. Aquí pasan diante de nos os compañeiros, traballo feito. Unha das vítimas, traballo feito, e que a satisfacción de poder salvar unha vida, que o mellor quero recordar os 570 rescates que se fixeron en Valencia, os 15 superviventes tamén que se en Letour, que foi a dana cando afectou a comunidade de Castilla-La Mancha, que esa intervención en Valencia tras a dana na que participaron 30.000 militares que facemos, chegando a estar 8.500 efectivos nun só día traballando. Foi un despliegue moi grande, importante durante 150 días. Sí. Esa empezará ahora. Estamos a ver xa algúns buques da Garda Civil, porque é a formación que toma ahora o relevo nesta exhibición para agasallarnos de alguna forma coa seguinte exhibición. Agora mesmo empezará a exhibición de abordaxe de buques e tamén de persecución, que imos ver aquí diante de nós, de embarcacións que das a fuga, pero que non o van a tener moi fácil. Un caso de terrorismo vamos ver agora, ¿no? Exactamente. Un simulacro dun escenario de loita contra o terrorismo. Aquí vemos como é unha lancha que intenta escapar. Unha situación, por desgracia, tamén bastante habitual nestes últimos tempos, sobre todo nas costas do sur de España. Exactamente, aquí vemos dous helicópteros que pasan preto de nós, preto da xente que van facer esa persecución. Fan unha primeira pasada, non? Para recoñecer o terreo. O máis grande, o helicóptero máis grande, porque veo que eran dous modelos distintos, non? Sí, un modelo Dauphin, que transporta un equipo de intervención da Unidade Especial de Intervención da Garda Civil, e outro é un helicóptero liseiro modelo EC-135 de Eurocopter, que é moi maniobrable, rápido, e que veremos aquí ahora facer as manobras máis espectaculares. Vemos o Dauphin como vai encima da lancha, que pretende a huida, pero que non o ten moi fácil. Aí está entrando en imaxe. Estamos a ver precisamente esa persecución desta unidade. E aí vemos a dous tiradores que están dispostos nas portas do helicóptero, como a outra unidade da Garda Civil prepárese para realizar a abordaxe do barco. Aí vemos como descenden pola maniobra que denominada Fast Rope, e como diríxense no buque para tomalo. A unidade especial de intervención da Garda Civil, unha unidade altamente preparada, que participa neste tipo de maniobras, rescate de rens. La verdade que é moi espectacular visto desde aquí, gracias a as cámaras podemos ver moito mellor, pero tamén desde aí a xente pode ver como está posicionado o buque Duque de Ahumada, que é o que fai do buque que están a tomar os membros da Garda Civil. Unidade especializada na loita contra o terrorismo, o narcotráfico e a delincuencia organizada. Humanidade que precisa e demanda sempre, porque as necesidades son infinitas, pero sempre demanda materiais, sobre todo porque a delincuencia organizada, o terrorismo, sempre dispón dos medios materiais. Así é o que tiene a Garda Civil. Aquí vemos nestas imágenes como o helicóptero voa moi preto cos tiradores nas escaleira do helicóptero. Está o Eurocopter, o pequeno E-135, como non queren fan caso omiso ás indicacións da Garda Civil, e como está a voar o helicóptero a escasamente 2 metros da lancha que dase a fuga. Que é unha pasada por a praia moi espectacular. Espectacular, e que
transmite a precisión las manobras que fan todos ellos, porque están efectivamente a moi pouca distancia, apenas 2 metros o helicóptero da lancha. Así é, e sobre todo ver que isto que pasa que é unha demostración, pero que se realiza tamén na realidade cando dase a fuga unha embarcación terrorista, por exemplo, neste caso voan así de preto das embarcacións. Víamos o asalto o buque da Armada que estaba un pouco secuestrado, pero a coordinación de todo este dispositivo que estamos a ver, esta praia, as lanchas, os tiradores, os propios helicópteros, estaba coordinado por outro buque. Outro patrullero, sí, o buque de altura Río Luna se atopa próximo á zona de intervención e podería dar apoio e seguridade a todos os componentes participantes na demostración. Aquí vemos como pasa moi preto da embarcación en distintas aproximacións que fan, cos tiradores sempre en disposición de poder actuar cando reciben luz verde para iso, maniobrando sempre para que este moi preto. Igualmente agora o helicóptero moi preto, sí, moi preto da auga, van ter que secar as gotas. Que a propia velocidade de lancha e tamén o vento. Vemos ahora precisamente que hai outra lancha da Garda Civil de apoio que parece que vai coordinar os esforzos, ¿no?, de detención co helicóptero. Sí, así é. E chegan para acosar máis a embarcación que está a fuxir. E ahora atentos á maniobra que efectuarase próximo na área. Os tiradores do helicóptero efectuarán disparos aos motores. É a forma de deter realmente esa embarcación de forma non violenta ou co menor dano posible. Inutilizar os motores da embarcación para que así non podan seguir escapando da outra lancha. Simulacro con un acento moi realista, porque esta situación ya que se produce moitas veces nas nosas costas, por desgracia. Sí, sobre todo na zona de Gibraltar abaixo, no estreito, pois visto a verdade que escoitanse os disparos simulados, como afectan os motores. Estas maniobras son moi cotidianas. Desde o helicóptero están a disparar os tiradores da UEI que están disparando desde as cestas, como saltan a auga dos terroristas para escapar a nado. O que pasa que esta situación xamente está prevista e non van ir moi longe. Compre recordar que esos disparos non son reais. Insistimos en que estamos en unha exhibición, imagino que son de fogueo. Disparos de fogueo. Vemos como han chegado chegan a praia os supostos terroristas. Pero esto se estaba previsto e ahora mismo son perseguidos por vehículos da UEI que estaban en terra escondidos para esta situación tela prevista e deter as persoas os dos terroristas que están donde se fuga correndo pola praia. Aí vemos todo o terreo, sí, a gran velocidade xa interceptando esta simulada fuxida. Lanzas de as granadas aturdidoras e proceden a detención e traslado dos vehículos dos terroristas por personal da UEI que estaban esos vehículos. A pasada do helicóptero Dolphin a moi baixa cota,
o helicóptero C-135 e C-135 tamén, que fai a pasada de despedida tras finalizar por parte da Garda Civil a súa demostración dinámica. Unha demostración con exhibición de medios de terra, mar e aire. De pericia de pilotaxe por parte dos helicópteros. Sí, chama atención realmente a rapidez e a versatilidade dos helicópteros que estiveron moi preto da agua. Creo que excesivamente preto, pero hai que recordar que son pilotos moi experimentados que fan isto a cotío e que a verdade é que non hai perigo para ninguén nesta situación, aunque desde aquí parece que está máis preto, está toda a situación controlada. E agora vamos dar pasos á exhibición dinámica por parte da Armada. Estamos xa casi no Ecuador, podemos decir, desta exhibición dinámica, ou preto do Ecuador. A ver que vai pasando moi rápido, porque as exhibicións son realmente espectaculares, están moi medidas, apenas hai tempo de respirar entre unha e outra, e o interés non acouga. Estamos coa mirada posta sempre pois no aire, no mar, na area da praia onde saen soldados, convois, e como digo, todo moi ensaiado, moi medido. É dinámica e tense que ver a acción que supón para todos os espectadores, así non teñen tempo ni a descansar na mirada. Podemos ver agora como vanse a chegar a praias as lanchas rápidas. Non é por facer spoiler, pero si podemos adiantar un pouco o que imos ver neste capítulo desta exhibición, que é unha demostración anfibia da Armada, con fogo naval de apoio, aproximación aérea, inserción da forza de desembarco. Aquí estamos vendo como están facendo primeiro reconocimiento os helicópteros. O que están lanzando son bengalas para, en caso de que as forzas que están na praia lles apuntan ou lles disparan misiles, podan esquivalos. Son bengalas para evitar os misís que van por radiación infrarrosa. Aquí vemos como as lanchas acheganse a toda velocidade, terán apoio de dous helicópteros que están achegándose tamén moi preto deles. E como aquí vemos como as unidades enemigas están respondendo o lume que fan, teñen que facer o asalto simultáneo tanto das unidades que veñen do helicóptero como que están baixando a lancha. Podemos ver como están os infantes de Mariña facendo lume sobre a posición enemiga. Os disparos é realmente ensordecedor aquí na praia de Samil. Bueno, recordamos, como dixeches antes, Jesús, que son munición de fogueo, como dan indicacións con bengalas ao resto de forzas de desembarco que se atopan aproximándose a bordo das lanchas de desembarco, que transportan, ademais de máis efectivos, a vehículos dentro deles. É que está a ser un asalto realmente espectacular, tanto por vía marítima como aérea. Exactamente así, non para de suceder as cousas, están tomando posición defensiva, acheganse as lanchas de desembarco, o apoio dos helicópteros, e dentro de pouco imos ter unha sorpresa dun Harrier que vai facer unha maniobra aquí moi visual. A operación está centrada en asaltar dous puntos concretos da praia, definidos, separados entre eles, e con dotación dos infantes de Mariña e de personal da Armada, que vai a repartirse en tomar cada un deles as distintas posicións. Están chegando ahora precisamente a praia eses vehículos para desembarcar, tanto persoal, como dicías, Alberto, como tamén vehículos tácticos que van no interior desas grandes lanchas. Aí vemos como ha pasado un helicóptero que está embarcado, e veñan as lanchas cos vehículos e ca xente xa dentro dos vehículos listos para intervir cando sea necesario. Esta operación, que vai a vez, que é coordinada, está dirixida por xente que xa está na orilla marcando o sinal para que achéguense as embarcacións, e permitirán a chegada segura dos medios pesados dende o mar ata a área.
esas lanchas, como ven, de desembarco xa están desplegando esas rampas polas que veremos pasar tanto a persoal como os propios vehículos para apoyar a ese asalto desta unidade da Armada. Así, a misión principal destas lanchas é situar na praia nun tempo razonablemente curto os elementos de apoio para facer o asalto deste lado. Estas lanchas teñen capacidade transhorizonte, que significa que poden facer transporte máis alá das 20 millas náuticas. Vemos como os vehículos dirixen esas posicións para seguir facendo o ataque ás mesmas. Quero recordar que estas lanchas no 2021 no volcán da Palma facían o trasiego dos agricultores que non podían chegar ás súas plantacións porque estaban cortadas as carreteras, e facían grazas a estas lanchas o seu transporte. Realmente versátiles, logo. Así é. Estamos a ver, ademais, moitas unidades da Armada nesta operación, que polo de agora é a máis numerosa. Sí, ahora mesmo están tanto vehículos, o apoio aéreo dos helicópteros, persoal, está todo desplegado na praia para traballando de forma conxunta para asegurar completamente a zona de actuación. Están facendo xa casi todas as unidades replegue, non? Sí. Están marchando as lanchas de desembarco, as lanchas tamén neumáticas. Unha vez que han finalizado os seus cometidos aquí na praia, han tomado as posicións e empiezan a facer a retirarse. Pronto veremos tamén a unha aeronave. A unha aeronave de ala fija que é o Harrier. O Harrier. Estamos expectantes para a súa presencia deles. Pódense ver ali lonxe como están voando. Cal é a función dos Harrier neste caso, nesta operación? A función dos Harrier nesta operación é a que ten realmente é sobre todo a prestar apoio cercano ás tropas que están desembarcado dende o aire, e sobre todo porque están embarcados neste caso no buque Juan Carlos I, que é a súa plataforma, e a unidade embarcada presta ese apoio sobre o terreo. Unhas aeronaves especialmente deseñadas e preparadas para dar ese apoio atacando objetivos en terra. Falabas ahora do parto de aeronaves Juan Carlos I, que ten unha funcionalidade moito maior que os portaavións que coñecimos hai 20 ou 30 anos. Muitísimo máis. Hai que ter en conta que este buque ten, por exemplo, unha bodega inundable no que se encontran as lanchas de desembarco anfibio. Ten bodegas para levar vehículos. Aquí vemos a pasada dos Harrier que participan nas maniobras, e que ha marcado de asombro toda a xente que está aquí, porque apareceu o estrondo foi moi grande e apareceu casi da nada. E o segundo Harrier que ha pasado tamén por encima da xente da tribuna. Si chama atención tanto o estruendo como realmente a velocidade que levan. Bueno, con esas pasadas destes dous Harrier casi son o sinal de remate desta operación conxunta, numerosa e realmente ben coordinada da Armada. Sí, hai que recordar que cada fase, desde o lume inicial ata o replegamento final, forma parte dun mesmo objetivo, que foi actuar con precisión, coordinación e a capacidade de resposta ante calquera escenario do que teñen que intervir os compañeros da Armada. O repregue de forzas foi realmente tamén moi rápido, xa prácticamente non os temos a vista desde a tribuna, prácticamente xa non se ven. Están volvendo precisamente os buques, tamén os Harrier, e estamos xa, pois, bueno, casi sin solución de continuidade, esperando a próxima exhibición, que se non me trabuco moito, é da patrulla Aspa. A patrulla Aspa, os helicópteros da patrulla Aspa, que teñen a súa base na base de Armilla en Granada.
vemos como chegase de novo o Harrier para facer unha das maniobras máis chamativas, que os voos estacionarios. O ruido vai incrementándose segundo se vai achegando a praia. Así é, e aparte pódese quedar en voo estacionario como si fora de ala rotatoria, como si fora un helicóptero, este tipo de aeronaves, porque teñen a capacidade de despegue vertical e aterrizaxe vertical. Aquí vemos como a velocidade é moi reducida e chégase de forma lenta para facer o que sería un reconocimiento final da zoa que estivo intervindo. Estáse a situar diante da tribuna en no medio da praia para que todo o mundo poida ver de cerca esta maniobra. Podese ver como levanta a auga e a espectacularidade da maniobra e o ruido ensordecedor que está aquí a pasar na praia. Está totalmente quieto en voo estacionario a aeronave e como xira para dar frente á tribuna e ao centro da praia. Alonso Sesa disminuiu o ruido. Ben podemos decir que aquí quedou toda a xente muda, non só polo ruido ensordecedor desta aeronave, deste avión, este Harrier mítico na aviación, senón polo espectacular desas manobras estáticas riba do mar, en vertical, con esa capacidade, como decías, tanto de despegue como de aterraxe, e realmente espectacular o que acabamos de ver. Sinceramente levaránse un gran recordo deste día todos os que han podido achegarse aquí a Praia Xamil e todos os que nos están vendo desde as súas casas. Sí, xa listos para a seguinte exhibición, como decíamos antes, a cargo da patrulla ASPA de helicópteros, que bueno, simplemente por lanzar algún apunte, está formada por 5 helicópteros. Non sei se estarán hoxe aquí os 5, pero son un tipo de helicópteros, contanos Alberto, pequenos e tamén moi rápidos, con unha gran capacidade de manobra para facer exhibicións tamén. Así é, aparte de estes helicópteros teñen a particularidade de que podense colibrí, non chamase a patrulla, son os famosos colibrís. Esta patrulla ASPA que ten xa 21 anos de vida, queremos recordar que os pasados meses de xaneiro e febreiro
Dentro dos actos programados pola celebración do centenario dos Grandes Voos que comentábamos antes da aviación española, foron desplazados dentro dos Airbus A400 ata Bos Aires e ata Río de Xaneiro, que ali faceron unas demostracións con deixando unas imágenes voando alrededor da cidade brasileira. Esta patrulla formada por estos aeronaves, todos os pilotos son profesores da Escola de Helicópteros de Armilla, son profesores, e con estes helicópteros pódense, aparte de adquirir os coñecementos de voo, tamén de voo instrumental, e teñen a opción de usar tamén a grúa para ter esa capacidade de ensino. Aí vemos que xa como se van a chegar en breve os 5 aparatos, as 5 aeronaves que forman esta patrulla ASPA. Son o modelo EC-120 Eurocopter. E recordar que non só forman os futuros pilotos de helicópteros das Forzas Armadas e da Garda Civil, tamén alumnos estranxeiros de países amigos. Va a facer unha exhibición que denominan rotura da táboa de exhibición. Así, achéganse a praia, fan a primeira pasada inicial de saúdo. Aí están pasando ahora mismo delante da tribuna. Perfecta formación, moi preto un doutros tamén, moi preto, co risco que supón, pero sobre todo as horas que hai detrás para facer estas maniobras precisas e milimétricas. Que vantaxa teñen estes helicópteros tan rápidos unha capacidade de maniobra tan áxil, pois nun conflicto bélico, por exemplo? Estos helicópteros, sobre todo, ahora non tienen a capacidade de levar armamento, pero non só levar armamento. Os helicópteros tamén fan unhas labores moi importantes que son as de recoñecemento, por exemplo, de recoñecemento, de transporte e infiltración de persoal en puntos donde non poden chegar outras naves. Non levan armamento, pero poden levar a bordo persoal armado no caso dun conflito. Estos helicópteros que poden voar ata 6.500 metros de altura e alcanzan unha velocidade equivalente a uns 250 km por hora, que xa é considerable. Pode levar hasta 5 persoas. Sorprende nesta imaxe que estamos a ver o que comentabas antes da cercanía do preto que está un doutro. Exactamente, dentro de pouco van a facer a denominada rotura alhambra, a formación de os 5 helicópteros. Esta rotura é unha das acrobacias máis emblemáticas e espectaculares desta patrulla. Os están a ver agora a unha altura aproximada de 300 metros. Están chegando, empezando o xiro e fan as maniobras casi todas de cara ao público para que os vexan de frente. Podemos ver aquí na auga unha serie de marcas as bollas de color amarelo e branco para que tamén sirven de referencia para os membros da patrulla. Aquí vemos como se colocan para facer esa manobra. Primera rotura de la exhibición 2026 con todos ustedes, rotura alhambra. Ahora romperán a formación pechada na que voan para abrirse en abanico. Cruce realmente tamén moi arriscado e con unha gran capacidade de elevación moi rápida en poucos segundos. Levan, a verdade é que estos pilotos levan os helicópteros ao límite das súas capacidades, sempre dentro das medidas de seguridade establecidas, pero o levan de unha forma que é asombrosa para o público en xeral. Farán máis manobras agora despois desta rotura alhambra. Toca agora contemplar outra exhibición espectacular, o cruce Albaicín. Así é unha das manobras máis complexas e visuais da patrulla.
un cruzamiento sincronizado de dos seus helicópteros. Ahí está. Que voan de frente. Aquí ya vemos susto no medio, van de frente, que a sensación parecía que iban a chocar no aire, pero está todo bastante medido. Y vemos Oso que falla aquí, a maniobra con morro prácticamente en vertical en algún momento. Falla Barrena e Rizo. Después de esta maniobra de Barrena, Rizo realizará también Rizo vertical, conocido como looping, que é unha maniobra curiosa que podría decirse máis ben que é única de ver nun helicóptero. Paso sobre asente. Está baixando agora en Barrena, que se dice. Sí. Hemos tido descanso desde que comenzou a exhibición, eso notase porque a xente está moi expectante. Una maniobra curiosa, yo más bien diría única de ver en un helicóptero. Ahí lo tenemos preparando. Vamos para arriba. Ahí empieza a hacer o looping. Que non se suele ver nun helicóptero facer este tipo de maniobras. Enténdese ben o nome do helicóptero. Colibrí, la verdad que vence moi ben. Moi a caído, sí. Sin riesgo no se puede hacer en formación, además de complementar las evoluciones del resto de la patrulla. Y las máquinas de coordinación de representar al ejército aéreo del espacio y a España, allá donde se lo requiera, además de acercar al público, particularmente a los más jóvenes, las fuerzas armadas y el mundo de la aeronáutica. Al mismo tiempo, Aí nesta patrulla cada vez, comentabas antes tamén o número de mulleres que se iban incorporando as distintas unidades dos exércitos tamén. Esta patrulla Aspas vai contando cada vez con máis mulleres. Así é. A incorporación da muller é un proceso totalmente normal nas Forzas Armadas. Fai moitos anos, feméis de 30 anos que incorporouse con absoluta normalidade. Temos aí no aire xa unha nova formación. Unha formación en rombo coñecida como Quijote. Sí, fan o tío vivo e logo a manobra Quijote. Sí, unha formación denominada rombo. Outra manobra estática semellante, non equiparable, pero a do Harrier, non? De manterse nunha posición así é, estática no aire. podese poñer unha característica dos helicópteros, non das aeronaves, por eso chamaba tanto atención no Harrier, porque isto dun helicóptero é normal que este estacionario, pero non unha aeronave de ala fisa. E aquí vemos como fai esta rotura con un helicóptero que pasa por medio dos outros. Espectacular a maniobra, como botan fume os helicópteros de maneira controlada, iso sí. Maniobra denomínase Quijote precisamente por ese helicóptero, esa quinta unidade que entra contra ese escatro como un cabaleiro contra os moinhos. Exactamente, como ese Quijote loitando contra os gigantes. Que recordar que a primeira vez que a patrulla Aspa fixo unha exhibición oficial foi en maio de 2004. Son xa 22 anos facendo estas exhibicións ao longo do mundo e da xeografía española. Un solo de trébol dese quito helicóptero que está agora protagonizando as manobras no espazo aquí na playa de San Miguel. Jesús, gracias ao fume podemos ver ese trébol, pode intuirse gracias ao fume que desprende para marcar como chegan ahora de novo para facer dentro de pouco o cruzamento de Ávila.
Aquí chegan. Este cruzamento chamado Dávila. E a chegada de novo o seu estacionario. Va a realizar un giro de 270 grados. Antes da cantidade de exhibicións tamén que son requeridas por parte de outros países. Non sei se as forzas armadas de outros países teñen ese tipo de demandas. Imagino que sí, non sei en que medida ou en que porcentaxe podemos decir que as forzas armadas de España son especialmente requeridas para este tipo de exhibicións. Participan en exhibicións ao longo de toda Europa. Tamén hai unidades de outros países que chegan aquí a España para facer esas exhibicións. Entón, destacan tamén o exército italiano que participan. Aquí vemos a maniobra que decíamos antes. A verdade que dende que comenzou os voos acrobáticos por parte da patrulla, a parte de Francia, Alemania, chegaron a voar en Holanda. Hai que destacar, como non, ese reto que foi o traslado logístico ata Buenos Aires e Río de Janeiro, como decíamos. Vemos estas manobras deste helicóptero, este solo estacionario. Están en imaxes, pero cara as illas Cíes están os outros 4 helicópteros agardando para a próxima exhibición, para a próxima demostración, que será unha rotura ballesta 2 contra 2 e 2 contra 1. De novo veremos os helicópteros achegándose moi preto uns doutros e facendo manobras arriscadas. Que chamase así, bautizada esta manobra en honra ao xogador de fútbol Salva Ballesta, que é padriño da patrulla, que é un xogador que é reconocido aviador e que está moi preto deles. Puxeron ese o nome en honor ao xogador. Un dato que descoñecíamos, non sabíamos desas aficións tamén do exxogador xa, que foi membro tamén da selección española. Sí, xogou na selección española. Cántabro, quero recordar, pero non sei se me trabuco. Aí non reconozco que xogou, por exemplo, no Atlético de Madrid, Valencia, en Málaga, creo que no club de Málaga. Aí vemos outro cruce. Efectivamente, de novo, espectacularidade e esa proximidade entre os aparatos a esas velocidades, además. Era un 2 contra 2, ahora imagino que poderemos ver esa loita de 2 contra 1. Como dous deles van de fronte, outro voa, retrocede para estar a voar con rumbo contrario, moi preto. Non se trata dun cruce, ¿no?, sino como dun posicionamento dos tres. Moi preto un do outros, que deixa unha estampa realmente moi vera aquí, e como fan a rotura agora mesmo, ese 2 contra 1 que
que comentabas aí Realmente as imaxes non enganaban, estaban moi preto uns doutros, os rotores prácticamente rozando. Siguiente maniobra denominada tornado. Han realizado un frenado, se han enfrentado entre sí y van a proceder a realizar 2 giros en ascenso de 360 grados alcanzando una altura aproximada de 200. Tras esta manobra que o tornado farán outra denominada Serranito. En que consiste esta? Son 3 elementos en formación de puntos que o líder da formación efectuará un picado para ascender inmediatamente a vertical, mientras os outros dos executan un cruzamento a nivel. Miran hasta este fantástico público. Último giro. Giro indicado para finalizar este tornado. Fantástica esta maniobra. A patrulla Aspa que está a ocupar gran parte do tempo desta exhibición dinámica das Forzas Armadas e con evidente justificación, con moitos números, con moitas manobras moi espectaculares como esta que estamos a ver nestes momentos. Esa manobra Serranito que comentabas. Como ascendeu inmediatamente a vertical. Nominado a la capitán Irene Vidal, piloto reserva de la patrulla. Buenas tardes, capitán. Quiero que la gente conozca, sobre todo he visto mucha gente joven, cantera de aviadores. Falabas antes de que tiña a súa base en Granada, ¿no? En Armilla. Así é. Esta patrulla que comezou, pero xa en 1955 como centro de ensinanza ao aeródromo de Armilla, a recibir a Escola Elemental de Pilotos de Complemento. Anos máis tarde, en 1971, a escola trasladouse a Reus, Cataluña. En 1980 se creou a ala de ensinanza número 78 con sede na base aérea de Armilla. Aí sí, asumiu as misións asignadas á Escola de Helicópteros do Exército do Aire, que estaba ubicada no aeródromo militar de Cuatro Vientos desde a súa fundación en 1960. Na actualidade, como decíamos antes, conta con helicópteros Colibrí, que son os que acabamos de ver neste ceo despexado. 120, sí, a denominación que ten Eurocopter. El vuelo de la aviación española embarcamos los 6 helicópteros en 2 Hayabusa 400 y conmemorando la efeméride de dentro de pouco volverán para facer xa casi estamos xa no remate desta exhibición da patrulla Aspa. Sí. Buenos Aires, brindando la posibilidad que los habitantes de países hermanos, con los que históricamente nos unen estrechos lazos, como son Brasil y sobre todo Uruguay y Argentina, pudieran disfrutar in situ de la demostración de este fantástico equipo. Pusimos así en valor a estos auténticos ases de la aviación que nos precedieron esos 10 años del 26 al 1935. Van a facer como remate a rotura España, que consiste nun avance dos 5 helicópteros en formación pechada en línea recta, soltando fume cos colores da bandeira nacional. É a última manobra xa a modo de despedida, e creo que tenemos tamén a oportunidade cando pase a patrulla de escoitar o comandante esa patrulla que quere despedirse de todos os que están aquí presentes e tamén de todos os que están seguindo esta retransmisión. Comandante galego, por certo. Sí, sí. Aí vemos esa rotura co fume, coas cores da bandeira de España, deses 5 helicópteros Colibrí. Esa última manobra, esa chamada rotura España a modo de despedida e colofón.
a esta demostración con varias manobras da patrulla ASPA con sede en Granada e que hoxe estiveron moi presentes, ocupando gran parte do tempo e tamén da atención por parte dos que están aquí tamén ustedes nas súas casas e que están xa, como digo, rematando a súa presenza, a súa participación nesta exhibición dinámica das Forzas Armadas. Al líder de la patrulla, comandante Gallego, junto con el capitán Granado. Punto 3, comandante Valero y comandante Rosell. Punto 4, solo de la patrulla, capitán Fernández, capitán Pinazo. Por último, punto 5, capitán Díaz, capitán Triviño. Aquí conmigo y a la comunicación de radio, capitán Irene Vidal y un servidor, ganador de la exhibición, Brigada Mesa. Hay que recordar que detrás de cada manobra, de cada voz de este fantástico equipo, hay horas e horas de traballo colectivo, non só os pilotos, os mecánicos, todo o persoal de terra que tamén fai posible que todo isto que estamos a ver aquí na praia de Samil tenga lugar. Hai que poner en valor ese traballo conxunto de todos. De todos ustedes. Que realmente todas as exhibicións que estamos a ver, tanto pues, a primeira coa que arrancamos esta exhibición dinámica do equipo de Papea, dos paracaidistas, como esta dos helicópteros, requiriendo unha gran preparación. Escoitamos o comandante líder da patrulla. Siempre es especial participar en este día y más aún hacerlo aquí, en Vigo, donde hacía 15 años que no hacíamos una demostración. Ha sido un honor poner el broche final a este evento junto a las demás unidades de las Fuerzas Armadas, la Guardia Civil y la UME. Además, es un orgullo participar en un acto presidido por Su Majestad el Rey, cuyo apoyo y cercanía de las Fuerzas Armadas suponen un gran estímulo para todos nosotros. Muchas gracias, Vigo, por acompañarnos esta tarde. Gracias, Galicia, viva las Fuerzas Armadas y, por supuesto, viva España. Pues escoitaron, así rematou esta exhibición con esa despedida que quiso facer pública e sonora o comandante desta patrulla e con ese remate de viva Vigo, viva Galicia e viva España. Sí, que son as palabras que todos nos facemos extensibles para todos os membros das Forzas Armadas, que traslada moi ben o sentir de todos. Que os hemos podido contemplar unha mostra de altísimo nivel das Forzas Armadas, da Guardia Civil, de todos os que participaron nesta exhibición, dos compañeros da UME. A lo largo de esta jornada hemos podido contemplar una muestra de altísimo nivel de preparación. A última exhibición que pudemos ver nesta xornada. Estamos xa nos últimos momentos de despedida deste acto. Vemos que xa hai movimentos nesa tribuna de convidados. Vemos a cantidade de xente que se foi achegando, foi sumándose, foi aumentando cada vez máis. Tamén o rei Filipe VI, que xa está pois despedíndose, saudando a moitas autoridades e saindo desta praia de Samil. Recordamos que o rei Filipe VI presidiu esta exhibición, tamén a revista naval previa, espectacular tamén cos buques da Armada e da Garda Civil, e que tamén estará, por suposto, presente mañá, especialmente nese acto central, ese acto final que o desfile das Forzas Armadas, no que tamén estará acompañado da súa filla, da princesa de Asturias, dona Leonor. Allá mañana a partir das 12, bueno, un pouco antes das 12 comenzou o desfile ca chegada da bandeira polos componentes da Papea. Outra vez vemos tamén a ministra de Defensa, tamén está presente neste acto. Sí, aquí está así que o gabinete, como están felicitando e saudando a todos as persoas que dirixiron a exhibición, un representante de cada un deles, que foron os encargados da coordinación de todo, como cambia as impresións, e sobre todo como
quere saber máis detalles de... Sí, está preguntando, nunha exhibición tan longa, tan atractiva, pero tamén tan complexa, sempre pode salir algo mal ou algún descuadre de equipos, pero aparentemente todo foi perfecto. Así é, e se algo non foi como tiña que saber, non o sabemos, que o mellor queda sempre para as anécdotas de cada un, pero o altísimo nivel demostrado por cada un dos componentes que participou se pone en valor ao papel e a preparación das nosas Forzas Armadas e das Forzas Armadas que son de todos. Foi unha xornada realmente festiva, de celebración, de comunión das Forzas Armadas coa sociedade civil a que sirve, e desde logo unha xornada moi completa. Recordemos, desde o salto ou os saltos dos 6 paracaidistas da Papea, desa unidade de paracaidistas ondeando as bandeiras, logo máis tarde as capacidades do exército de terra frente ás ameazas explosivas, frente a grupos terroristas, de narcotráfico, pasando por esa resposta inmediata da unidade militar de emerxencias, a UME, a que pertences, Alberto, esa precisión operativa tamén da Garda Civil en alta mar, a complexa operación que vimos anfibia tamén da Armada con unidades de mar, de terra, de aire tamén, con esa chegada espectacular que aínda resoa nos nosos ouvidos dese Harrier, con esa demostración de posición estática e de desplazamento vertical. Y como remate, pues eso, o que acabamos de ver, esas impecables y precisas manobras acrobáticas da patrulla Aspa, ¿no? deses helicópteros Colibrí que fixeron as delicias de moitísima xente que está aquí pasando esta tarde tan agradable, xa con menos calor que días pasados, ademais, e cun ceo que pola maña ventiña algunhas brétemas aquí, pero que foi despexando e deixou un escenario perfecto para poder contemplar todas estas manobras, e tamén evidentemente para gañar en seguridade dos propios operativos que as foron executando. Sí, poñer en valor o maior potencial que ten as Forzas Armadas, que máis alá da tecnoloxía, dos materiais punteiros que está dotada, é sobre todo as persoas que forman as Forzas Armadas e a súa implicación, no? Tamén mandar un recordo a todos os compañeros que están cumprindo co seu deber lonxe das fronteiras de España e as súas familias. Podemos ir case tamén, si me permites, Alberto, igual adiantar un pouco tamén o que poderemos ver mañá, precisamente nese desfilo que facías referencia, e que poderemos ver en directo tamén na Televisión de Galicia mañá a partir das 12, que se desfile das Forzas Armadas, onde poderemos seguir vendo pois todos os recursos humanos e materiais cos que contan as Forzas Armadas. Sí, sobre todo máis de preto, o sea, máis preto de nós. Por exemplo, podemos ver un desfile aéreo con unha representación da maioría das aeronaves que ten 71 aeronaves que van a participar nos actos, con unha representación de todas as aeronaves que ten o Exército Aéreo do Espazo, cos vehículos, unha representación motorizada dos vehículos que ten o Exército de Tierra, da Armada, o Exército de Aire, que tamén ten vehículos, e logo para rematar cun desfile a pé das unidades, moitas delas como decíamos antes, con base aquí en Galicia, como é Abrilat, como é os alumnos da Escola Antonio Escaño da Base Naval da Graña, os alumnos da Escola Naval de Marín, que achegarase aquí, desfilará a unidade de música do mando de apoio a manobra que está en Coruña, unha serie de unidades aquí en Galicia que como non podía ser de outra forma, estarán aquí. Estamos a ver a modo de resumo precisamente todas esas manobras, esas exhibicións que pudemos ver durante toda esta tarde aquí na praia de Samil, nesta exhibición dinámica das Forzas Armadas dos tres exércitos, realmente espectaculares, como digo, moi ben medidas, moi ben ensayadas durante estes días.
e co acompañamento dun día perfecto, con pouco vento que non comprometeu as manobras nin dos paracaidistas nin dos helicópteros, e cunha temperatura agradable que desde logo fixo moito máis amable tanto a participación dos propios militares como tamén a do público aquí presente, que puido ver ben preto estas capacidades que se despregaron e que ateigou a praia de Samil. A verdade que foi para nós moi gratificante ver toda esta xente que se achega a nós e sentir o apoio, porque é moi importante, o agradecemos moito todos os militares. Pois vendo esas imaxes xa do rei Felipe VI que abandona a praia de Samil, damos por rematada esta exhibición dinámica, esta retransmisión. Só nos queda agradecerlles a todos vostedes a súa atención, por suposto a ti, Alberto, brigada da Unidade Militar de Emerxencias, polo teu apoio, a túa colaboración inestimable. Muchísimas gracias, e contamos contigo, por suposto, si é posible, para a retransmisión de mañá a partir das 12 dese acto central que pecha este Día das Forzas Armadas, que o desfile das Forzas Armadas. Mañá veremos ás 12 para ver ese desfile, ese acto central das Forzas Armadas. Un placer estar aquí. Gracias a todos. peligrosas porque pueden perder el control y hay mucha gente que está observando y puede provocar pues un accidente grave. Son quedadas moi perigosas nas que se realizan carreiras ilegais. Cada un trae os seus vehículos con escapes modificados para ver cal sona, cal ten menos pistóns, cal sona distinto. E ao final, todo o mundo sabe que aquí non se fai nada que... barullo, a parte do barullo. E agora ven de desmantelarse un punto quente destas reunións no polígono de Cea. Quedaban polas noites, pois bueno, para facer algunha conducción temeraria, algúns trompos, derrapaches, por todas as famosas lanzadas, non? Chegaron a contabilizarse máis de 100 vehículos e xa hai 4 investigados. Tienen el coche con un tubo de escape que hace ruido, con el coche medio preparado. Dura muchas veces hasta las 4 o 5 de la mañana, con gritos, con acelerones. Falamos deste novo golpe ás carreiras ilegais, aquí, no Hora Galega. Que tal, como están? Moi boas tardes. Comeza o programa 1023 do Hora Galega. Moi atentos a esa denuncia que nos chega desde Cea en Ourense, con todos os equipos. Que tal, Rocío? Moi boas tardes. Quique? Como estás? Con todos os equipos do Hora Galega espallados agora mesmo polas 4 provincias galegas, atentísimos a todo o que acontece. Onde comezamos? Pois comezamos en Cea, marchamos ali en directo porque a veciñanza sinala o polígono como o foco de carreiras ilegais de coches, Atentos porque, Emilio, a Garda Civil xa ten identificados a máis de 100 vehículos, non? Exactamente, e nós por ese motivo vimos ata esta zona cero tamén para amosarvos esta imaxe. Fixádevos na nosa cámara aberta o resto dun neumático que supostamente pertencería, como dicías, Rocío, a un deses 100 vehículos, un cento aproximadamente, que terían participado no seu momento álxido nas quedadas ilegais coas súas pertinentes manobras ilegais neste polígono de San Cristóbal de Cea. O que vedes no chan precisamente son restos de algún deses trompos, de algunha desas manobras temerarias que terían realizado aquí. É importante porque hoxe imos buscar, investigar, tratar de saber a que delictos se lles imputan a esas persoas. Hai varios investigados e para iso imos contar non só coa presenza de veciños que oíron noite tras noite a existencia destas quedadas ilegais. Tamén vai estar connosco o alcalde, moi importante porque imos contar co testemunho da Garda Civil de Tráfico. Pero ollo, porque non é este lugar, o único en que amantes, amigos da velocidade e tamén das manobras en moitos casos temerarias, como dicía, están a despertar alerta entre a veciñanza. Esta próxima fin de semana, celébrase o Rally de Pontevedra, pero desde a propia organización
denuncian que unha semana antes algúns pilotos e afeccionados xa pasan por este trazado a toda velocidade. Un trazado que pasa por esta zona de casas e tamén polas zonas de monte, onde hai bestas, ciclistas, e que poden supoñer todo un perigo. Dentro duns instantes imos falar ca propia organización que denuncia que a xente ensombreza o deporte do motor en Galicia. Pois isto vivino eu antonte de madrugada, dormindo, preto de Campo Lameiro.